Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela pero efectiva. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañados. Como estamos, rapaces? Hola, Edi. Con aniñas de comezar? É que onte o caldiño que nos preparou e o cocidiño que nos preparou Estrella tenos que dar enerxía para hoxe, eh? Ahora vos contamos. Cocido. Onte fomos todos a miña casa, a Vilava, a comer un cocido. O cocido estaba moi bon, moi bon, moi bon. Pero para que quede así hai que empezar moitas horas antes. Pois o cocido estaba bo, eu teño que decir que non son moito de cocido, comolle os garbanzos, unha orelliña por aí, pouco máis. Pero os compañeiros dixeron que estaba bo. Imos ao ladiño e a outro. Si, o cocido, é que, bueno, eu a veces confundo cocido con caldo. Que na miña casa, como xa vos contei onte, comen o cocido e despois poñen a agüiña e facemos o caldiño. Arriba e abaixo. Un cocido completo. Contanos, Estrella, que levaba ese cocido onte que estaba tan bo? Que levaba? Imos cos braciños. Levaba falda. Sabes o que é falda, non? Home, comémola. Bueno, pois levaba falda, xamón, galiña. Lacón, non? Galiña, lacón. Galiña. Cambiamos. Sí, a galiña Eu ten máis sustancia. pensei que era polo. Non. Pensaba que era cabrito, mira tú. Vale, espera, Vero, déxame dar a receita. Bueno, todo eso... Más a cintura. A primeira fervidura tirase esa auga que ten moita graxa. E despois cada cousa na súa pota. Claro, por eso. Pataquiña, Despois axudadesme a recoller todo. E despois fixemos unhas poucas chiribías que había xente que nas coñecía. Cambiamos. Pero teño que dicir, Estrella, todo moi ben, pero eso, as chiribías esas non era... Non me encheron Era para moito. probar, non era obligatorio comela. Non, pero hai que probalo, non? Home, por probar. A min ao principio non me gustaban, e agora... Xuntamos aviso pernas. que non me podo mover moito, que ainda estou chea de onte. Sí. Bueno, o mellor de todo que despois recollemos todo, fomos dar un paseo polo río e xa nos baixaron todo, como se dice, todo o que comimos xa se asentou ben. Bueno, a mí ainda non, Cambiamos. Nando nelo. É que en Galicia todo é comer e comer. Sí. Está moi ben, moi boa materia prima. Eu sempre que hai cocido na miña casa tamén encho o bandullo que dá gusto, O sea, ata reventar. Pulsos inocentes. E garabanzos, que me esquecera. Claro, é que despois estás todo Ui, é verdad, a ver se iban a fermentar hoxe na barriga se non aquí o ancho fermentaron xa perigo, hacia adentro. Que pouco nos deixaches, Edi, para comer tamén cho digo, Entre que comiches rabo e despois tamén comiches orella. A orella sí que me convertí cada 2 por 3. Mellor non contesto. Hacia adentro. Ay. Bueno, eso foi Qué sutil eres, tío. a sobremesa. Moi ben, rematamos a movilidade articular. E imos co quecemento, imos con un pouquillo de marcha, porque xa vos lo digo ahora, No marcha A toda la sesión toda. de hoxe vai ser de marcha, Así que Pois vai eu vou ser marchando. cardio e forza. Onte xa nos preparamos ben con ese cocidiño para que ter enerxía, así que hai que demostrar aquí que Oxe o vale caldiño. Hai que queimalo. Oxe facemos a sopa rica. Hoxe unha sopiña. Si cando se fan cocido nas casas, cómese toda a semana, prácticamente. Con todo o Eu- puxeiro que quedou. Recordo cando facía cocido miña nai, bueno, ainda sigo facendo, pero para as croquetas, o que sobraba. Madre mía, Croqueta eso era... Buah! Un manxar, Eso era reciclar. Uf! E a mí ainda me gustaban máis as croquetas cando levaban 2 ou 3 días feitas. Vale, abrimos, Frías, verdad? frías, de 2 ou 3 días, e ainda, mira, recordo que as almorzaba, levantaba, me vía as croquetas, raspa dentro. Está vivindo, Sí, sí, no, Está é que saboreando. fai tantos anos que non pasa eso que Mamá, recordo faime cando era... croquetas. Chama, Pois sí, Pasa que comindo máis. A mí gustame moito o morro.
E a orella. Sí, morro tamén tes, o sea, comiches bastante. Son como cativos esta xente, Comimos moito de todo. 3, 2, 1... Vale, moi ben. Unha vez que xa quecemos, que xa botamos unhas risas, agora toca traballar, vale? Uf, Sesión de cardio de forza. Só imos necesitar a esteira e un haltere ou unha kettlebell, de acordo? Así que collemos todo e comezamos. Sí, fomos comer un cocido a casa de Estrella. Estaba todo moi bo, pero comín demais. Entón, hoxe costou moverme. Que estaría moi reñidos aí. As ameixas de Raquel na primeira posición, na segunda o cocido de Estrella, no terceiro posto estaría a robaliza de Edi e no cuarto posto estarían os ovos con arroz de anxo. Primeiro exercicio, para que estemos aí xa no sitio, imos facer agachamento isométrico 30 segundiños que comezan xa. Mantemos aí posición, pese para as anchuras das cadeiras, cuño hacia atrás, estiramos brazos, e aí mantemos a posición. Estou pensando nos garbanzos en anxo, nesta posición. Non me dá moita confianza. Estaba pensando xusto mesmo. Pero bueno. Aguantamos aí. Garbanzos comimos todos, Xa. Pero eu menos que eu sei que non me senta moi ben. Vale, moi ben. Agora, imos cara a esteira. Imos facer a táboa tocando ca man diante, de acordo? Mantemos posición de táboa e o que vou facer é toco e volvo a posición. Sí? Veña, máis debaixo dos ombreiros, tiramos pernas, 30 segundinhos de traballo que comezan xa, tocando aí fora da esteira e volvendo a posición de inicio. Tiro ben o corpiño. Vale. Pois de momento creo que vai ganando o polo de Noemi e despois síguelle as ameixas de Raquel. A Estrella cocina moi ben. O polo da Noemi tamén estaba moi bo. A verdade é que, a ver, o anxo metémonos moito, pero fíxonos a nai, supoño, un arroz con leite medio de postre. Estaba todo rico. O caso é xuntarse. Veña, seguinte exercicio. Os favoritos de Estrella, que son os burpees. o cocido. Collemos aire, xa sabemos como vai, levamos os peiños cara adiante e pegamos un chimpo. Collemos aire e imos aló, veña. Arriba. Cada un seu ritmo. 30 segundos de traballo, de descanso. Se te portas ben, faigoche croquetas. Ai, vale. De cocido. Pero como me Tes que poña... traer aquí as croquetas. Como te... Co que sobrou de onte. Non fagades eso que... Ai, Despois doe-me a barriga. E última. quero Vale. Moi ben. Agora. Imos colocarnos de xeonllos, Ai, Dios mío. porque o que imos facer é pasar a posición de agachamento, vale? E volta aos xeonllos. O que fago é subo e baixo. Pero que máis se fixemos nós? E imos ir ai. ca perna dereita. Xa vos dixen que iba a ser movidiña, así que quen avisa non é traidor. Espera, preparámonos, listos, imos aló. O cuño mantémolo abaixo, lombo recto, movimento de pernas. Poquinho máis. Iso é moi ben, seguimos con ese ritmo. 3, 2, 1, vale. Xa non sei nin como facía o agachamento, agacheime, non sei o que estaba faendo. Quería desmayarme. E agora imos quedar deitados boca arriba. Porque imos facer as tesoias en horizontal. Traballo de abdomen,
Zona lumbar ben apoyada. Imos abrir as pernas. E aquí cruzamos. Unha por riba e despois por abaixo. Zona lumbar apoyada. Activando o abdomen. Ombligo cara adentro. Gustaríame ser desas persoas desmayosas para desvanecerme agora mesmo e non ter que acabar a clase. Mira que non valoramos a saúde hasta que estamos mal, Xa te digo eu. Bueno, pero solo neste momento. Desmayo de 20 3, minutos. 2, 1, vale. Agora, tal e como estamos, seguimos traballando a zona do abdomen. Agora o que vamos facer é levo as pernas cara a nos e subo a cara arriba, vale? Intento aí tocar cos pés o teito. Veña, imos a facer o xesto, vale? Ainda que anxo con eses pés igual chegas, Sabía que iba a decir. Aí, seguimos traballando ese abdomen forte, endurecendo aí. Movimento de pernas. Ai, Ánimo. 3, 2, 1. Vale, moi ben, descansamos 10 segundiños. eu hubiera parado moito antes. Pero bueno, parei que eu tiña que parar aí para respirar nos abdominais eses que querían romper o teito. Sí, pois o teito está bastante alto, así que non creo que o déramos tocado. E ímonos colocar deitados boca abaixo. E porque imos facer extensión lumbar. Colocamos as mans. Os brazos flexionados, formando un ángulo de 90 grados, pés xuntos, activando glúteos todo o exercicio, e o que fago é despegar o peito do chan, vale? As mans simplemente están aí, non fan forza ninguna, de acordo? A forza que a zona lumbar, collo aire, exhalo. Aí. Activo glúteos, pés xuntos. Podo despegar as mans do chan se quero, ou mantelas, pero sin facer forza. Moi ben. Xuntamos pés, estrella xunta pés, iso é. Tres, 2, 1, vale. Moi ben, ímonos colocar de pé e imos utilizar o haltere, vale? O kettlebell. Imos facer os snatch. Primeiro, imos ir co brazo dereito e na seguinte rolda co brazo esquerdo, de acordo? Na seguinte rolda. Claro, son dúas, xa saben que vai o tema. Veña, Jesús. entón, agarramos ca man dereita, pernas semiflexionadas, cuño hacia atrás, lombo reto, collo aire e subo encima da cabeza, elevo, primeiro flexión e despois extensión do cómodo. Aí. Apreto glúteos. Ánimo. 3, 2, 1, última. Vale, moi ben. Agora toca un exercicio de equilibrio que xa fixemos máis veces co pau. Ímolo facer sen pau, de acordo? Imos apoiar primeiro a perna esquerda. Aquí vou a subir a perna dereita, xa empeza a contar ahora o tempo, Arriba os brazos, e vou levando a perna dereita cara atrás, estiro brazos, perna semiflexionada que está de apoio, elevo a perna que está no aire, miro o fronte, a fronte miro aí un punto en concreto, estendo brazos, estendo perna, aí manteño o equilibrio. Requiere forza, equilibrio este exercicio. 3, 2, 1, vale. É que non se pode comer un cocido antes, o día antes de ter a clase, o sea, é que nos pasamos un pouco. Non viñamos con enerxía ninguna, pero Edi encargouse de sacarnos a pouca gana de vivir que tiñamos hoxe. Pois quédanos un exercicio, que é os jumping jacks e descansamos uns segundiños e segunda rolda. Comeza a conta atrás. Veña,
ánimo, que estamos facéndolo moi ben. Imos aló, abrindo e pechando. Ai, Dios mío. Decididamente non hai croqueta, sinto moito. No. Castigas, non? Xa. Normal. Tanto los... Pois mira que a mí eu nóteme con enerxía, Xa, Como bueno. que este cocidiño de onte? Pois este A só. ver, hai que por estes exercicios Claro. despois de comer un cocido. Que queres que che diga? 24 horas despois, Queda outro día. Vale. Moi ben, rematamos a primeira rolda, como imos? Mal. Mal. Bueno, non se dá pa tanto, non se dá pa tanto. Bueno, Collemos un pouquiño de aire, porque, de novo, vai comezar a segunda rolda e comezamos co agachamento isométrico, vale? 30 segundos que van comenzar. Veña, xa. Temos algunha maneira de reducir exercicios? Nada. Isto é a morte. Quen algo quere, algo lle costa. Noemi, tens que botar o corpo aí, cuño máis para atrás, leva un poquinho aí, un poquinho mellor, vais un poquinho máis o cu. Non vais a máis. Está así perfecto. Tes o corpo moi encima, tens que levar un poquinho máis cara atrás, estirar o Non me brazo. vai, porque 3, mira, 2, se 1, vai, vale. ala vou. Veña, imos ca táboa, tocando aí cas mans diante. Estamos? Faremos. 3, 2, 1, veña, comezamos a tocar aí fora da esteira e volvo cas mans debaixo dos sombreiros. Veña, alegría. Que se note. 3, 2, 1, vale. Relaxamos atrás uns segundiños. Veña que se note ahora Ai, que veñen os esa alegría que nos tocan os burpees. Un chorar de alegría. Veña que hai cousas moito peores na vida. Veña. Sí, ai, nas Non é verdade Pero que sai, seguro, pero... pero Jesús. E se non, dillo a nai de Anxo que teño que aguantar toda a vida. Eu teño que aguantar aquí. Veña. Preparados, listos, imos a locos burpees. Vas demasiado despacio, Edi. E o cu, pesar non che pode pesar, Pésame os garbanzos, Para doctor. reirase que sacar me costa. Non volvo a comer cocido. Hasta o ano que Algo lixeiro, non? 3, 2, 1... Vale. Moi ben. Veña. Agora, este. o agachamento dende xeonllos. Antes subíamos ca perna dereita, agora ca perna esquerda. Collemos un pouquiño de aire. Estamos? Estamos. Veña, imos aló, ca perna esquerda. Vai. Raquel, o cocido non ten culpa, ten o Edi que nos meteu esta caña. Sí, non hai que convinde máis. Menos esas cousas blancas que dixeches que Bueno, non... eso hai que probalas. Non, xa probei, pero non... Bueno, pero nai demanda comelas. Ai. Bueno, pero había que Papola, ven. A ver, A estrella onte Pa que as fas? comeu lengua a tope tamén. E última. Vale, moi ben. Quedamos deitados boca arriba. Isto é morrer. Tócanos de novo as tesoiras. Cas pernas aí abertas. E comezamos a cruzar. E xa facemos cos brazos. Vale. non, este me parece máis está O divertido. ASLG, non? Mira, este sírvenos un poquinho para coller un poquinho de aire, ainda que tamén implica ese traballo do abdomen, movimento das pernas. Iso é, endurecendo esa barriguiña. 3, 2, 1, vale. Moi ben. Agora seguimos co traballo de core. Recordamos, recollemos pernas,
estendemos cara arriba. Sí? No. Sí. Vale. Para que pregunto. Veña, sí, para que pregunto. É mellor mandalo e listo. Veña, imos aló. Aí foi o garbanzo. Xa che gustaría ter competencia. Home, gustar non me gustaría. Non che vou dar ese gusto. Que ritmo levas, Edi? Ai, mamá, Ánimo. Pouquiño máis. non podo máis. Últimos segundos. 2, 1. Vale. Veña, agora sí. Deitámonos boca abaixo. Este vai nos dar un pouquiño máis de descanso, de acordo? Que a extensión lumbar. Non sei, quero me rendir. Veña, veña, veña. Veña. Que podemos con isto e moito máis. Xuntamos os pés, activamos glúteos, collemos aire, soltamos, separando o peito do chan. Iso é. Ánimo. Mantemos, pés xuntiños, glúteos activos. Sigo un poquinho máis. E últimos segundos. Vale. Veña, entón a suar que dá gusto tamén, Vai, agora tócanos o snatch. Co brazo esquerdo. Antes fixémolo co dereito, agora imos co esquerdo. Quédanos o snatch, o exercicio de equilibrio e os jumping jacks. Minuto e medio de traballo e despois pa E non casiña. perdoas nada, non? Pa casiña a comer cocido outra vez. Veña. Logo. Collemos co brazo esquerdo e imos aló, arriba. Lombo recto. Un poquinho máis. Vale, moi ben. Veña, deixamos o haltere. Quédanos un minutiño de traballo. Se a veces estamos suando aquí do lindo. Exercicio de equilibrio. Antes fixémolo ca perna dereita no chan, agora toca a esquerda. Vale, se non me equivoco, creo que era así. Sí. Veña. Subimos perna. No. Non, No. era ao revés, verdad? Era ca Era outro, outra, sí. sí, tes razón. Subimos perna esquerda, así me gusta que me cortes, que estedes atentos. Brazos arriba, e vou flexionando a perna de apoio, elevando a perna que temos no aire, estirándoa, estiro brazos, miro a fronte, un punto en concreto, manteño aí, equilibrio. Continúo coa respiración. Manteño estirada a perna que está no aire, estirados os brazos. 3, 2, 1. Vale. Rabia. Veña, os jumping jacks. 30 segundiños. Ánimo. Non quero. Non queres? Pois, Ai. como era? Se non queres unha cunca, toma dúas, non? Pois imos aló, vai. 30 segundiños. Vámonos, Que xa Emi, rematamos. Que non se diga que non traballamos aquí en Pulso Activo, Me cago no demos non traballar. Estás me metendo suor nos ollos. Iso, mantemos ritmo, últimos segundos, ánimo, vai. 3, 2, 1, perfecto. Moi ben, veña. Pasamos estiramentos, vamos xustiño de tempo. Imos ao ladiño, recordade na casa estirar todo o tempo que queirades. Aquí liámonos un pouquiño a falar, cambiamos e botas o noso tempo encima. Volvemos cara ao centro, collemos aire, soltamos. Xunto máis, ao ladiño. Cara a outro.
voltamos ao centro, despaciño imos cara arriba, imos agarrar a empeña. Aí. Estiramiento dos cuádriceps, cambiamos. Moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, xa que o corpo agradece. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, carajo, como suamos, Noemi.